Hola a todos, estaba aquí mirando as fotos destes gaiteiros porque nesta viaxe que estamos facendo pola música tradicional da zona dos Ancares non podíamos deixar de falar dos gaiteiros porque da montaña luguesa saliron nomes importantísimos, nomes históricos do mundo da gaita. Falamos de gaiteiros míticos como o gaiteiro de Andeu, músicos popularísimos como o gaiteiro do Pozo e ata aquí había un gaiteiro de Soutelo, non de Soutelo de Montes, sen de Soutelo de Trabadelos, xa na zona leonesa. Estes músicos xa non están, pero sí que hai outros grandes nombres como José Marentes, José Gregorio ou Eduardo González. Con el estaremos no programa de hoxe, falaremos de música, dos gaiteiros, das festas, das polavilas, de como era a vida dos Ancares de antes e da de agora, porque non é que cambiara moitísimo, pero algo sí que cambiou o conto. Así que a festa está montada, se temos gaiteiro e temos música de gaitas, só falta que vos poñades a bailar. Benvidos todos. Este é o escenario da historia que vos imos contar esta noite. A impresionante paisaxe dos Ancares, os sons, os arrecendos que Eduardo, noso protagonista, leva impresos na memoria e no corazón. Naceu nunha palloza en Castelo de Frades. Tivo sete irmáns, moitas carencias, pero tamén moito cariño e moita música. Traballou para sair adiante desde que era un cativo, nun montón de cousas diferentes. Foi peón, mineiro, zapateiro, conductor de tranvías, traballou na Pegaso e, por suposto, gaiteiro. Cunha vontade de ferro, moito orgullo e co espírito de sacrificio que herdeu dos seus queridos pais, conseguiu sair daquela pobreza. Cando se xubilou, mercou unhas terras e fixo unha casa en Campo Naralla, no Bierzo. E por primeira vez na súa vida, comezou a ter tempo libre para dedicarlo á súa paixón, a gaita. A música dálle alegría e traille recordos. A súa palloza da Nenez xa non existe, pero cando quedamos con el para falar aquí no Piornedo nunha palloza semellante, Eduardo reviviu-no todo de golpe. Estábame explicando, Eduardo, que isto, o borde da bancada chamase Rilleira. Rilleira. Era un sitio preciado, non? Sí, claro, porque había para onde apoiar o brazo, era un sitio onde xa nadie te puñe. Por este lado xa non te estrobaba nadie, xa, claro, porque sentabas a mellor 4 ou 5 persoas, pues, as que collían, e algunhas veces ben apretadiños, non? Porque a veces, pois, pues, a parte dos da casa viñan xente de fora. Claro. Na miña casa, por exemplo, sempre había... Como sempre, desde que me acordo eu, desde que estalou a guerra, houve sempre destacamento ali. Sempre había ou soldados, ou guardias, ou uns ou outros que viñan... Sempre había alguén que se pegaba. Aquela palloza era querida por todos. Facía caloriña na palloza, non? Non facía o frío que fai aquí ahora. Ui, que va! Agora está claro, está deshabitada. Claro, Eli non, que va, non facía. Logo facíase uns lumes que metíase cada tronco que eran enormes no suelo, no, que o lareira, non? É que visto agora é difícil de creer porque ves os tellados de palla. Bueno, a palla da calor, pero tamén pensas, este está aberto, o sea, non? Claro, é que aquí hai non se pode comparar porque aquela casa non se pode comparar, esta casa, de ninguna maneira, é moi diferente. As portas están bellas, hai huecos por todos os sitios, e ali non había hueco ningún. Se había un hueco, puñese un trapo, eso había, con mellor trapos andaban aproveitados. Puñese fentos ou fulgueiros que dicimos nós, ou palha ou erva, se había algún sitio, tapábase o focinho o aire ali. De seguida entra aire por en algún sitio, hai que mirar por onde é, pues, ali tapábase. A mellor pasaba pola porta da cuadra do ganado e despois facía o circuito e viña parar a, por exemplo, a cociña. Pois había que buscar por onde viña e tapábase. No inverno mirábase eso moito.
castañas, patacas e pan, castañas, patacas e pan. Touciño e non moito, porque non... Había que vender os porcos para sacar cartos, para vestirse, para pagar as contribucións, eso non podía fallar. A contribución non podía fallar, senón quitábanche un pouco que tiñas. Estas son imaxes dunha vida, duns anos nos que Eduardo, malia todo, foi un neno feliz. Por iso, cando lembra aqueles anos, cando fala dos enormes sacrificios que fixeron seus pais para sacar adiante aquela recua de fillos, non pode evitar que a emoción lle enche os ollos de bágoas. Di que tivo os mellores pais do mundo, adorábaos, e fala deles con inmenso orgullo. Vos erades 7 irmáns. 7 irmáns. 7 irmáns que metidos nunha palloza, aquilo debía ser moi divertido. Moi divertido. Casúas carencias, pero moi divertido. Sí, porque ademais éramos moi avenidos, tiñamos uns padres que non nos enseñaron a ler e a escribir moito porque os tempos non o permitían, pero sí que nos enseñaron unha educación daquela que se dicía entonces educación a urbanidade caseira, que eso era a rajatabla, Como se chamaba teu pai e tua nai? Meu pai José e a mai Aurora. A mai eu sei que lle tiñas moito, moito cariño e tena moi idealizada, porque era costureira. E a roupiña e todo isto... Era unha muller incomparable. Non encontro unha muller ahora, sin despreciar a nadie, que así, deste país, que se poda comparar con aqueles tempos, con aquela muller, non parecía daqueles tempos. Aquela muller non parecía daqueles tempos. E un matrimonio que era un matrimonio tan ben avenido e tan querido, e que era un gozo velos cando se mudaban e se puñían que iban a unha feira ou algo, era un gozo velos. Comentábamos aos irmás que guapos son nosos pais. Sí? Sí. Que cosa tan bonita. Dís que cando se mudaban, cando se poñían guapos, eso, para sí. Ir a unha festa. Para ir a unha feira, para cualquier evento que había que mudarse. Había unha camisa para eses días. Fálame deso, porque daquela sí. Non había moita roupa, nin había nada. Non había roupa, pero... Como lle explicamos aos rapaces de agora que non tiñan nin 3 pantalóns, nin 20? Non o creen. Fálallelo agora e non o creen. Hai tantas cousas que non o creen. En Castelo de Frades vivíase como en todas as aldeas de dos Ancares, de Cervantes, con moita penuria, con moito sacrificio, con moita esclavitud. Non se pasaba fame. Pero deseu de comer algo máis e outra cousa do que se comía, bastante. Deso sí, fame non. Fame, di Eduardo, que aquí non había en Castelo de Frades, pero sí gana de moitas cousas. Cousas de todo tipo, porque a necesidade é negra e ata os soños se volven imposibles. O de Eduardo era ser gaiteiro, e para iso loitou contra vento e miseria desde que era un neno. Un pequeno que lle sacou punto ao inxenio e que correteaba polos montes buscando a cana perfecta para facer unha gaita. E claro, ás veces tanto se metía que rachaba os pantalóns, e unha rachadura daquela podía ser unha traxedia. Pois a roupa andaba xustiña, por eso eu non tiña gaita, porque non había cartos para comprar a gaita. Non había cartos para comprar a gaita, e é máis, ti ibas a buscar as canas de sabugueiro, como lle chamades vos? Bantieiro, e todas as madeiras que utilizabas, e metíaste no medio das silvas. Sí. E tua nai protestaba. Claro, reñía, pero que a ver que multa apañas e tal, a pesar de que ela
de que ela me enseñaba. Ela enseñábame a música, os tonos de tal pieza, a ben bailar Carmiña. ¿Cantaba, chas o qué? Sí, cantaba e bailaba moi bien, sí. Bailaba esa. E a moliñeira... era a primeira moliñeira que conocín que me cantaba ela. Ai, Maruxiña, se queres que cho furgue, zarra más portas e apaga mo lume, a miña casa non quero que veñas, que sempre e nunca me empreñas. Son un estribillo moi coñecido, moi picante, non? Sí, para, sí. Bien. Bueno, despois dixía que non queres, ou que non sabes, ou que che faltan as habilidades. Bueno, pois pues, xa tocaba as gaitas do bandeiro tranquilamente. A ver, vamos por partes. A primeira cousa que ti tocaches, como era? Era un non tiña fol, ni tiña nada. Como un payón de gaita ahora, como un payón, pero máis largo. E afilaba na punta, pois cantaba no lume, no lume, nas brasas, quentaba e facía os furados. Marcabos, máis ou menos, puñía os dedos, e cobrou unha separación, que non se me amontonaran os dedos, cobrou unha separación, tal, que me collesen ben os dedos, porque sen o manexalos non se me atrabancaran uns encima dos outros, e despois furabos. Aquela pensando na gaita, por que? Sí, onde a viras? Onde a escoitaras? Non a escoitar, non sei se... daquela ainda non, eu non vira gaitas. Con 8 ou 9 anos non viras gaitas? Non, sentiras así algo lejos, pero a acercarme a elas non. Había, como había guardias, facían festa a eles cando eles querían. Mandaban vir un gaiteiro dos que había pola zona que eles querían. Tiña que vir. Que remedio? Sí, había un que era mal gaiteiro, non era moi bon gaiteiro, pero era de Noceda, chamábanlle Delmiro. E cansábase de vir, el non viña de gana tocarlle os guardias, pois pegoulle unha puñalada ao fol. O fol era de piel. El? Pegoulle unha pinchada, que non fose moito, pero despois volvelo a arreglar. Así que Delmiro fixolle un furado ao fol para non vir a tocar os guardias. Está o fol podrido. Entón ti decíasme que gaitas non viras moitos porque os gardas non che deixaban acercarte. Ao mellor non me quitaban de acercarme, pero a nosa situación non era para ir a esas festas desa xente, porque eran ricos, guardias, xente rica que había ali. E daquela non se mesturaba. Non, eles estaban ben portados, e nos non estábamos ben portados, e miña nai, eso non permitía que os nenos dela os vise nadie con pantalón roto ou remendado, cando menos. Pero ben remendado, eh? Ben remendado, eso sí. Ben remendado, sí, porque era un lujo bela roupa remendada da casa do Pico de Abaixo. Miña nai tuvo que ir 2 veces a Barcelona ganar cartos pre comprar as parcelas das cuñadas. E foi tua nai? E foi miña nai. Cando tiña filhos, iba a fazer de ama de cría. De min foi a segunda vez. Cando me tuvo a min, cando eu tiña 10 meses, tuven que quedarme con a irmá maior que a min, tuven que quedar con ela, ela era... E había unha tía que vos cuidaba, que tamén nos cuidaba, e a miña irmá maior,
era que facía de niñera. E mentras tú nai, de ama de cría, e ela iba ama de cría a criar o fillo a un rico para ganar cartos, para pagar a unha lexítima que por exemplo, compraran dunha cuñada. Eduardo, que eu oigote que me... Non sei, que se me pon un pouco a pel de galiña, porque parece que estamos falando de... tampouco hai tantísimos anos desto. Tamén se me pon a min. Eu tiño o corazón máis blando que a mantequilla de Soria, pero... a mantequilla de Soria blanda. Pero, bueno, a vida é así. Foi así. Falemos da gaita, que iso anímate máis. Ti que sempre quixete ser gaiteiro. Eu sempre quixen ser gaiteiro. Desde neno, non vira gaitas, non vira ninguna esa facía, sí, súas gaitiñas e todo. Pero un día ti quixete ter unha gaita de verdade. Antes falábamos, as túas primeiras gaitiñas eran de 8 ou 9 anos, pero cando tiñas 10 ou 11, decidiches que ti tiñas que ter unha gaita de verdade. Entón, que pasou? Entón, dixenlles a meus pais, dice, se non me compran a gaita, márchome a servir de criado de quen me quixera, porque había xente que tiña moitos ganados e necesitaban daquela era habitual, sí, que houvese criados nas casas, sí. Sin soldada, eso sí, había pouca xente, pero sin soldada, que decisen que lle pagara, sí, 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 sin sueldo, sí. Pero eu tiña intención de cobrar, senón non iba. Entonces dixenles que marchaba a servir. Que xa me compraría unha gaita, ou amo que fose, ou senón que me daría cartos para comprarla eu. E eles puxeron unha cara? E entonces eles, pois se conoce que se aconsellaban moito pola noite, meus pais aconsellábanse moito, falaban moito, de noite falaban moito, moito, botaban moitas cuentas. Normal. Sentíos eu. Normal. Que dormía cerca. Eso non é loín, pero supoño que falarían deso. Entre unha cousa e a outra, foi un cúmulo de cousas que apareceu por aí li un mozo dese pueblo de Curuxedo. Íbamos casi para o mismo monte coas vacas no inverno. E sentíame tocar e dixe, jolines, pero este tío, como te, pero que este toca de todo, con esta gaita. Chéjate unha gaita. Entonces, boa. Había un día por ali e dixolles, teño que comprarle unha gaita a Eduardo. Que isto é un gaiteiro xa. Daquela ti tocabas unha de sabugueiro con fol. Que va, sin nada. Pero ti te veches unha de sabugueiro con fol, que fixaches o fol, fixo o fol... Da vexiga dun coche. E despois forráchela con que? Con a media de seda da miña irmá. Eh? Un trozo da media, daqui da parte do muslo onde é máis gordo, pois lia curiosa da maneira de que... Para que non dilatase. Non dilatase, non reventara, sí. E tapabas o aire Ca a lengua. Ca a lingua para que non se me escapara, tapaba o aire ca a lengua. Pero facías boa festa xa con aquela gaita. Xa bailaban as mozas, xa bailaban o son daquela gaita e, bueno, pues, xa me daban o mellor
tres pesetas ou cinco pesetas ou por facer un rato baila á noite, que se facía naquel ástrago que dicíamos, naquel patio da nosa casa. E cando se facían esas festas na túa casa? Facían os domingos ou calquera noite, no inverno, calquera noite se facía o baile. Agora os domingos xa viñan mozos, por exemplo, viñan mozos de outros pueblos, de Cela ou de outros sitios, de moitos pueblos, de polo ayuntamiento, sí, viñan. Pero de pueblos aquí falamos que as distancias son grandes, viñan andando pola noite. Bueno, tamén iba eu. Eu cando tiña 14 anos, empezoume a bulir a sangre. Empezoume a bulir a sangre non só da gaita. Entonces, ti que dirías? Entonces tiña unha gaita que me levaba onde quería ela. Agora non, agora vai a gaita onde quero eu. Entendes? Entendo. Vale. Pois non se fale máis do asunto. Vale, deixámolo que nada. Adolescencia xa moi fastidiada. Andábase moito de noite, con neve, xeadas, chovendo. Pero era o medio que había entonces. Era a vida de entonces. Gustaba xa rapaza, unha rapaza nun pueblo, ou se non xa gustaba, ibas a ver, se encontrabas. E facían baile, fain baile en tal sitio. Vale, alá ibas. Alá ibas ao baile. Tiña que ir pola noite, polo día había que traballar. Eduardo por fin tivo a súa ansiada gaita, unha das de verdade. Seus pais acabaron por mercarlla porque o rapaz era tan testán que non cedía no seu empeño. Era un sacrificio para toda a familia, pero o neno demostraba un gran interese e moito gusto pola música e unha capacidade de aprendizaxe que prometían dar un bo gaiteiro. Ata aquel momento Eduardo aprendera a tocar el soíño, pero agora ia necesitar algo de axuda, así que buscou un mestre. Pedrín de Coro, polo visto o home, tiña un xeito de ensinar moi contundente. Unha vez que tiña a gaita, sí, tiña que saber facer palletas para ela, porque traía unha palleta mala e eso non... E onde foches a aprender? Entón, levoume o irmán este maior camín, que que casou na casa, pois levoume a onde este Pedrín que estaba... Pedrín era un gaiteiro? Un gaiteiro daqui da parte de Rao. E Pedrín, que aprendeches de Pedrín? Que xa, señor? Fui con Pedrín, e Pedrín, íbamos cas vacas pro monte. Sí. Sí, íbamos cas vacas pro monte, e el sentábase nunha pedra, así nunha roca, sí, e a mí sentábame aquí abaixo, entre as pernas del. E puñemo a copa do punteiro aquí no chá da cabeza. Puñeme aquí, e puñese a tocar. Para que me sacaba os miolos. Para que facías? Porque tocaba, berraba aquela gaita. Porque sabe, as palletas eran de asta. Eran de hueso. Eran as duras. E eso piaba que nin o demo. E para que se poñía aí? El non era profesor. El pareceulle que así dixeron... Mandaron aquí para que lle enseñe a ver que se lle quede, como dicían... A letra, como dicían... Con sangre entra. Pois a gaita, co punteiro na cabeza. Halle de entrar tamén. Non me facía sangre, pero andaba cerca. Aprender con el non, porque eu xa sabía tocar. Sí. O meu estilo foi o que... Pero quedaronme rasgos del... Que rasgos? Os floreos e eso, tocar agudos e deso. Ele sacaba uns agudos e sempre... Con Saibane, por exemplo, en Barcelona tiña problemas
que foi que me fixese unha ronquilla para a gaita, que tiña unha gaita si bemol que me fixera Antón Corral. Sí. E non tiña ronquilla, e eu, tens que facer unha ronquilla. Fiz unha ronquilla e despois fiz un punteiro en do agudo e cando, non sei que pasaba, que as palletas rompíase moi facilmente, debía ser mala cana, ua. E iba que me fixese a palleta e eu tiña aquela costumbre de sacar o agudo e dicía, non me dá ese agudo a minha palleta, non me dá ese agudo que quero que me dé. E dicía el, eso éche bastante difícil. Aquel agudo que ti querías que darache dos gaiteiros daquela época, sí, de Pedrín. De Pedrín, sí. Eu non queria ir a Mili polo motivo de que tres irmãos foran a Mili delante de min. Un era do 41, pasou 7 anos na Mili. Viñas de permiso, necesitabas cartos. Marchabas para outra vez para a Mili, necesitabas cartos. Era un gasto. Era terrible. Mira, un irmão en 7 anos, ás veces que foi e veu, eso era de medo. Sí, en vez de ganar, gastabas máis ainda. Home, entón meus pais estaban empeñados. E eu sabío. E ti xa che seguro. Sempre pagando, hai que pagar aquí, hai que pagar aí. E comigo, non. Eu cuarto non tuve nunca, pero amor propio, non, eso non me ganou nadie. Eu ganar non ganarei, pero gastar non gasto, non? Non, meus pais non quero que pasen máis sacrificios con eso. Cando tiña 20 anos, dixen aquí non tiño por venir. Na casa queda un e eu non era o indicado porque había os maiores e a casa necesitaba xa unha persona que levara as riendas da casa. Ademais, a mí non me gusta ser labrador. A ti a terra non che gusta? Non me... Ahora sí, ahora para pasar o tempo sí, pero previvir de eso, non. E tuve que... Eu ele non via futuro. A gaita estaba moi ben, pero creces, maduras, pensas xa en outras cousas. E dice, isto acábase, isto hai que buscar outra alternativa, máis a máis. Eles non querían. Non querían que marchase. Como era o día que marchei, meu pai meteuse na cama. Marchei e xa era de noite. E aproveitei ese día porque había medio de marchar no camión. Entón, meu pai metouse na cama para non despedirme. E cerrouse. Sabes? Con esa dura despedida gravada para sempre, Eduardo deixou atrás os Ancares. Marchou coa dor no corazón, coa ilusión dun futuro mellor e coa gaita, que sempre estivo aí. Ás veces desatendida por culpa do traballo, pero sempre a man. Fose en Ponferrada ou en Barcelona, onde moitos días ia tocar o centro gallego. Por certo que foi precisamente nesta cidade onde Eduardo se enamorou. Non sabemos se foi a primeira vez, pero si é definitiva. Ela chamase Celia, e tamén naceu no concello de Cervantes, en Vilarello. Casaron e moitos anos despois continúan xuntos no Bierzo, cerca do lugar do que un día marcharon, mirando cara aos seus Ancares da alma. Pasaron moitos anos. Non me tocou a lotería, nin a quiniela. Pero
eu son, fui sempre, e aínda tiño esa condición, de que non se me meten na cabeza cousas imposibles. Pero aquilo que vexo que eu con sacrificio o podo conseguir, son como aquel río que marcha lentiño por un llano, que non se ve que corra auga, pero para atrás non volve.